A flota do Cércole baixa consumida máis da metade da cota de anchoa no Cantábrico, fixada en 24 millóns de kilos. Por esta razón apostan pola reorganización dos cupos diarios co fin de incrementar a cotización que nas últimas semanas está a quedar en valores moi baixos. A anchoa hai moita. Eu veño agora da lá, que botei alá un día ou dous, e fun ao mar, e a anchoa vese moita no mar, moita anchoa no mar. Que pasa? Que a anchoa é pequena, que é iso que estou poñendo en riba da mesa. Por qué? Porque se a flota a retrasáramos máis a coller xarda, que vivía ben, pois esta anchoa que agora é de 60, de 70, igual era de 40. Unha anchoa de 40 igual vai a 2 euros, e de 30 vai a 3. Bueno, pois estamos vendendo a 0,60. Onte collemos o peixe a 0,60. Hoxe peixe outra vez vai ir a 0,60, porque é peixe de 40 e tantos. Entende? Bueno, pois este mundo de Dios que temos aquí, de peixe, que temos a costa chea, pero o que hai é que tratar de coller uns cupos, pero de outra maneira, traballar de outra maneira. A intención da flota galega é permanecer faenando no caladoiro ata finais de xuño, sempre cando non se esgote antes a cota. Penso que a flota estará chea, polo menos a Gallega hasta San Juan, ou hasta que serra o caladero, porque vai mitad. Temos 24 millóns de kilos e van dos alá. Porque claro, é moita anchoa que ven todos os días para a terra, moita. E dá a vida estes cupos que hai, porque agora casi había que baixalos un pelín máis, igual había que poñer 8.000 e 6.000, porque igual o precio, pois mira, compensaba un pouco o precio.